benvidos e moi agradecidos aos que estades aquí, aos que participades no proxecto noso, no evento anual da Fundación Carlos Casares no entorno e no contexto da SELIC, a cuxa organización queremos agradecer moitísimo o ter contado con nós, o contar estes últimos anos, para aportar o que podemos, a nosa visión, un tanto clásica, pero tamén necesaria. Eu son Gustavo Adolfo Garrido, son o secretario da Fundación Carlos Casares e vouvos dar unha brevísima entrada á xornada ou á tarde que vamos a levar aquí na SELIC. En primeiro lugar, vamos a tener un evento que é un videoensayo, posteriormente seguido dun coloquio breve dos protagonistas, despois pasaremos á actuación ou á interpretación sobre os decimeros do Pacífico colombiano e, por último, ás 8 da tarde, teremos o final que é como unha visión, un achegamento á vida galante na obra de Álvaro Cunqueiro. Tedes o programa, podedes consultar en calquer momento. En aras da brevedade, vouvos presentar a Ricardo Araújo e Laura Guizán, que son os realizadores, os directores deste pequeno videoensayo. Eles mesmos van a explicar cal é o proxecto do videoensayo dentro da nosa actividade literaria. Nada, moi brevemente, a finalidade de Coordenadas, o final é achegar a figura de autores e autoras e xente da cultura consagrada, quizáis dende un punto de vista diferente, para que poda perdurar, que a xente xoven poda acceder quizáis dunha maneira máis accesible a esos contidos os que quizás non están tan acostumados a consumir. E nós, pois, sempre tentamos non forzar moito a peza, senón que o relato se construa a través da conversa, que neste caso tiveron María Xosé Llerena. Nos pasamos un pouco de puntillas e deixamos que a narrativa se construa. Bueno, deixote tamén a palabra. Non, nada, no tema máis persoal, para nós é un gustazo sempre poder achegarnos e profundizar a estas personalidades, porque, bueno, de outra forma é máis complicado, non? Ao final, para nós son 2 meses de tratar de coñecer unha persoa, a súa obra, que si mira esta entrevista, que si lee aquel libro, non, como dicía ela, para forzar a narrativa, senón para tratar de comprender a súa vida e a súa obra, que a peza a reflicta o mellor posible. Entón, nada, para nós sempre moi enriquecedor coñecer esta xente, toda este bagaxe, toda esta cultura, toda esta vida. En definitiva, aprendemos moito de facer este traballo. E xa por último, nada, agradecer a Fundación Carlos Casares contar con nós e a Llerena e a María Xosé porque puxéronnos moi fácil, así que espero que disfrutedes a peza. Para os nenos é este periódico e para as nenas, por suposto. Sin as nenas non se pode vivir, como non pode vivir a terra sin luz. O neno de traballar, de andar, de estudiar, de ser forte, de ser fermoso. O neno pode facerse fermoso, aunque sexa feo. Un neno bo, intelixente e aseado é sempre fermoso. Este periódico publícase para conversar unha vez ao mes, como a vos amigos, cos cabaleiros de mañá e coas nais de mañá, para contarlles contos lindos cos que entreter as súas visitas e xogar, o que deben saber para seren de veras homes e mulleres. Todo o que queiran saber imoslle dicir e de xeito que o entendan ben, con palabras claras e con láminas finas. Imosles dicir como está feito o mundo. Imosles contar todo o que fixeron os homes e as mulleres ata agora. Ser a primeira biógrafa de Celso Emilio Ferreiro, eu digo con moita fachenda. El quixo, prestouse, a ver, non tenían ninguén mellor con quen falar que cos xornalistas que lle fixemos estas entrevistas. Morreu antes de tempo, ese foi o problema, porque isto houbera dado unha biografía enormemente máis extensa, pero aquí el fala do temor que tiña a que a súa nai fose en realidade a súa avoa,
porque a súa nai foi unha nai moi serodia, moi tardía, e a súa nai era da idade das aboas dos seus compañeiros de colexio, e ele estaba convencido de que era fillo da súa irmá. É unha cousa importante, non? Pero que coñeces a persoa, o ser humano que hai aí, non? Ou te contaba os seus conflictos cando estivo na emigración, as súas xenreiras, era un home moi apasionado, era un home moi varil, ou estar con el cando iba a cantar con Suso Bamonde ás tabernas e o acompañábamos, e entón collía Celso e se abría a camisa e empezaba a tocar o pandeiro no peito e a Suso Bamonde ir detrás del cantando. Pois todo iso forma unha vida, unha experiencia, e nós creo que o que temos que facer é compartila e transmitila na medida en que podamos, porque foi un privilexio. Eu vexo, por unha parte, unha xornalista que fala da cultura, da efervescencia cultural, que entrevista a Carlos Casares, que entrevista a Celso Emilio, saca un libro de entrevistas con él, que axela a todo o mundo. Sin embargo, o primeiro que escribes sobre Vigo, literariamente, fala do outro Vigo, do Vigo do Porto, do Vigo da migración, do Vigo da tráfico de persoas, do Vigo escuro. E é unha novela que no momento en que foi publicada, non sei se ti consideras o mismo, pero eu creo que iba demasiado por diante da sociedade, en la que narraba feitos que viñan acontecendo había tempo. Sí, estou de acordo contigo, foi unha novela que se interpretou como novela negra, basicamente porque fala dos baixos fondos, fala dun crime, dunha investigación, non hai un detective, pero hai un xornalista que fai as veces, e hai unha muller militante da esquerda que tamén investiga, pero eu creo que coa reedición e cando se pon realmente en valor o feito de ser unha novela, neste caso sí, de tese non, pero unha novela claramente con unha mensaxe de denuncia de algo que pois hai 20 anos non era considerado tan terrible como é hoxe a explotación sexual das mulleres para a prostitución, non? E esta é unha reportaxe que me encargan del País sobre a noite viguesa, e eu descubro unha serie de cousas que non me atrevo a publicar, porque teño moita información, pero non teño forma de contrastar que as persoas implicadas nos feitos que eu investigo podo poñer os seus nomes. E tiven que guardala ata que tiven o valor 20 anos despois, porque a investigación fixena nos anos 80 e isto se publicou a principios do 2000. E tiven que ter o valor e a coraxe de ficcionar o suficiente sin deixar de ser moi fiel a unha verdade que coñecí moi de primeira man. Cando eu publiquei esta novela, Cobardes, que foi en 2001, recibín un aviso do proxeneta do putero, que é quen protagoniza a historia, que, bueno, era un empresario da noite que todo o mundo coñece, non vou dicir o nome para non recordalo, pero está baseado en personaxe real, e me manda un recado a través de un amigo común, que é o meu querido amigo Fernando Franco. E Fernando se asustou, foi buscarme a Santiago e me dixo: Chiqui, que di fulanito que te pasaches de lista. Por que, Fernando? Porque eles non deixan cadáveres á vista. Debo recoñecer que cando escribín esta novela, que foi case que 20 anos despois, insisto, de que eses feitos pasaran, eu tamén estaba vivindo un proceso de grande amargura persoal, dunha experiencia persoal moi dura, e eu creo que eso me permitiu conectar con ese mundo tan... Todo o mundo que lê a novela dice que dura é, e non hai sangre, nin hai nada disto, non? Pero é dura. Eso é interesante, a literatura sirve como terapia. A literatura te axuda a poñer orden nos teus sentimentos e nas túas ideas. E eu lle din voz a elas, e a través delas tamén me din voz a mí mesma. O que me permite Sándalo é recoller a historia familiar da familia paterna e materna que desde o século XIX emigraban a Cuba, unha desde Asturias e outro desde Lugo, e que acaban emigrando meus pais comigo nos anos 60. Que pasa? Que eu estudio a historia de Cuba na escolarización ali,
e coñezo esa historia vista desde alá, e cando veño aquí, me escolarizo aquí, coñezo aquela historia contada desde acá e non tiña nada que ver. Pero nada, ¿no? Nada que ver. É dicir, os que ali eran malos aquí eran vos, os que ali eran ilustrados aquí eran ignorantes, é dicir, hai unha fisura tan enorme, non? Entre os mundos, tendo un contexto tan parecido, que a min me apeteceu contar o que eu coñecía da historia de Cuba, documentándome máis, centrándome moito máis, en paralelo e entrecruzándose coa historia de Galicia, neste caso de Galicia e de Asturias, desde principios do século XIX hasta finais, bueno, hasta primeiro ou cuarto século XXI. Tivo un longo proceso larvario, no que había relatos, no que había ideas, pero Sándalo non arranca hasta que o que fixera, o que dera a orde de silencio rachou tamén esa orde de silencio, non? Meu pai contaba fragmentariamente unha historia que non tiña sentido. Nunca soubemos por que salimos repentinamente de Cuba, como escapando de algo, e por que aparecimos aquí, e por que pasaron as cousas que nos pasaron, ata que meu pai se fixo xa moi maior, e un día Fernando Franco lle fixo unha entrevista para o Faro de Vigo e empezou a falarlle a outro, non a filla, nin a neta, nin o neto, non transmitindo un relato familiar, sino poñéndose como fora, como dirixíndose a un espectador descoñecido, e eu aí descubro a meu pai como unha especie de... Bueno, era un personaxe realmente, non sei, o herói dunha historia, é dicir, o personaxe protagonista dunha historia. A raíz de que el se empeza a descubrir nesta entrevista, xa non pode escapar. E ten que responder as preguntas que eu lle fago. Cantas familias haberá en Galicia nas que se descoñece a verdade de por que alguén marchou? Que pasou cando estivo alá? Cantas familias se duplicaron? Cantos homes marcharon e tiveron a familia alá e a familia acá? Cando logo voltaban de alá, fillos ou fillas, a coñecer a familia de acá e de acá pensaban que viñan a buscar as terras ou a herencia ou a reclamar a casa. E cantas vidas rotas que non chegaron a coserse. E hai toda unha historia, a mí me sigue emocionando, ¿no? Hai unha historia de dor tremenda desa ruptura familiar, sobre todo a ruptura familiar. De todos xeitos, eu son moi afortunada, porque eu esa ruptura non a vivín, e o que vivín sempre digo que eu non teño corazón partido, eu teño un corazón multiplicado por 2. Eu amo a Galicia, síntome de aquí, e amo a Cuba, síntome de alí. Pero claro, eu non vivín esa ruptura familiar. Pero na nosa familia sí. Na miña familia, sí, en Sándalo se contan moitos trozos de historias familiares que son verdade. Algunhas son de veciños e de amigos que me contaron e que se ensamblaron aquí. É posible estar toda a vida sendo a primeira muller nalgo ou unha das primeiras e non sentir un síndrome de impostora? Quero dicir, cando estás abrindo camiño, cando es a primeira concelleira de Igualdade, que daquela se chamaba Muller en Vigo, unha das primeiras mulleres no Parlamento galego, cando erades, cantas erades, cando estabas ali? 7 mulleres en todo o Parlamento. Unha das pouquísimas xornalistas que había en Vigo durante moito tempo, mulleres, porque os recordo que quedabades, erades tan poucas que quedabades. Podíades, que habíades prácticamente nunha mesa dunha cafetería, as mulleres xornalistas que había en Vigo. Estar toda a vida sendo a primeira, abrindo portas, abrindo espazos novos, entrando, ademais, en espazos nos que non se te espera, non? Ou non é agradable cedelos para ti por parte dos homes, e non ter o síndrome de impostora ou non ter unha certa inseguridade constante, porque tamén estás recibindo todo o tempo, perdona, chica, non estás en tu sitio. Sí. Sí, claro, no. É interesante que cho digan así de claro. A min ese percorrido non se me ocurre, porque ti estás vivindo esas cousas e non as estás reflexionando. Sí, sí é certo que desde hai un tempo, claro, como xa pasaron anos suficientes e hai xente que te observa e que te fai o percorrido, isto de primeira, foi unha primeira correspondente muller do país en Galicia, sí.
Fun a primeira xornalista que fixo un programa informativo comarcal en galego na Radio Galega? Sí. Fun a primeira... Sí, pero tamén tiña unha idade. É dicir, non fun a única, a ver, Xoana Torres tiña un programa de información cultural na Voz de Vigo moito antes do que fixemos o teu pai e máis eu antes del silencio. Pero, bueno, como, sí é certo que por xeneración tocoume eso, non? Pero logo hai algo no bicho, no animal, que seguramente me fai ser un pouco destemida, non? Nunca me plantexo eso ao principio como algo que non poda facer e cando estou facendo é cando teño síndrome de impostora. Temos cobardes que soltas ou lanzas cando deixas de estar emparellada con un escritor relevante e prolífico. Temos unha segunda novela que sae cando outro home importante na túa vida racha o pacto de silencio. Ben, coas dúas asignaturas pendentes cubertas aparecen este pequeno Historias para Clara, que é unha historia moi bonita, que fala dos nosos barrios, do noso Vigo, da nosa pequena Rusia, e contas unha historia familiar de mulleres, na que tamén eu sei que como se chamaba esta curtametraxe que fixo o teu fillo, está basado en feitos reais, feitos que puideron ter acontecido, sí. Non? E chegamos á novela que acaba de ver a luz, Ata Viva, que como se relaciona con toda esta trayectoria vital, porque eu aquí sí vexo pequenos retazos, pero aquí nesta novela na que máis literatura, máis imaginación, aínda que sei que está en lugares que coñeces e que os personaxes, lóxicamente, poden ter que ver con persoas que coñeciches. Esta é a que máis literatura e máis ficción ten de todas as obras ou me estou trabucando? Sí, tes toda a razón. Aínda que, de momento, eu sigo padecendo desa enfermidade que por ser xornalista, as miñas novelas teñen sempre un toque de realidade real. E neste caso, esta novela é o produto dun shock que eu recibo cando vexo a información que di que os atentados de Barcelona no 2017, que teóricamente, que de feito foron promovidos pola Yihad, os autores materiais dese atentados que conducían a furgoneta eran rapaces de etnia berber, de cultura berber. E a min me constaba, porque tive a ocasión de coñecer a xente dese mundo, que eso non era posible, que tiña que ter pasado algo moi raro porque eran cuestións antitéticas. E a partir dese coñecemento persoal, eu necesito contalo. E é verdade que sí que fago, pois é todo invención, obviamente, menos o feito de partida. Sí, te razón. Incluso hai algún lugar no que non estiveches? Sí, eu nunca estive na Cabilia. Por fin. Por fin. Sí, pero vou seguir escribindo sobre sitios nos que estiven, porque estiven en tantos, que por que non? E que unha sorte, eu viaxei por todo o mundo, por case que todo o mundo. Coñezo moitísimos lugares nos que ninguén estive. Estiven en Bosnia, estiven en Líbano, en moitos sitios. Galicia é unha matria, unha matriz de terra e tempo debruzada na noite profundísima, parindo fillos de saudade e soño. Canto as remotas nais que procrearon a caste matinal do noso povo, no latexo inicial, cando os augures esculcaban o lene bo das aves para adiviñar o rumbo das colleitas e o futuro do sangue recennado. Fálovos da esperanza porque as primeiras nais cantaban nos menceres doces nainas que o vento adormecían sobre o tépedo colo da paisaxe nos segredos xardíns do lusco-fusco. Fálovos do misterio porque as nais fundadoras tiñan nos ollos mar e alumeaban os celmes manantíos onde abrollan os solsticios vindeiros. Perennes pedras lares do pai lume alcenderon fogueiras para que a noite semellase un fogar feito de estrelas. Nun espera sin fin, plantadas diante a porta dos degoiros firmes, teimosas, sin rendirse ao pranto, elas espreitan no camiño. Raza incansável, pubis resistente, elas esperan aos homes que labouran na seitura do mar, detrás das illas e das nordesías, máis alá dos tendales da chuvia,
onde se ermolan loitos de naufraxios. Gracias a Ricardo Araujo y Laura Guizán por esta peza preciosa. Eu creo que a María Xosé tamén lle gustou. Qué bonito. Entonces vamos a ver que nos conta ela como a ve, e tamén ela está acompañada da súa filla, Llerena Perozo, coa que dialogou no audiovisual, e tamén traemos a unha persoa amigo dela, amigo noso tamén, Alberto Avendaño, escritor, xornalista, sobradamente coñecido, poeta, que vai falar con eles, vai tamén comentar, nos interesa moito que nos diga que lle parece este proxecto e que lle parece este videoensayo de Ricardo e Laura. Adiante, tois. Bueno, antes de nada teño que dar as grazas, aparte de saudar, boas tardes, grazas á Fundación Carlos Casares e ás meigas e meigos que se confabularon para facer este aquelarre maravilloso, onde pasaron cousas máxicas. O tempo vai pasando por min, pero eu non paso polo tempo. É un impacto grande, non? Verte nunha pantalla desta maneira, falando como se estiveras falando desde o corazón, que é o que pasou. Para min é unha experiencia, eu creo que irrepetible e que me axuda tamén a coñecerme mellor, pero sobre todo quero agradecer o que está a facer a Fundación, porque un pobo que perde a memoria ao final vai ser un pobo tolleito. Para min é un orgullo pensar que podo ser parte desta memoria, pero sobre todo me gusta o proxecto. Orgullosa de poder estar nel, pero orgullosa de formar parte deste colectivo que se chama Pobo Galego e deste ecosistema cultural galego no que eu me sinto tan parte e tan constructora. Así que moitas grazas, Laura, Ricardo, Gustavo. Grazas, Carlos Casares, amigo. Acordeime moito de ti con todo isto. E grazas a Llerena. Filla, que vendas na cámara? Santa paciencia. Grazas, e grazas, Alberto, compañeiro do metal. Eu son un cómplice, nada máis. Son cómplice son o teu amante accidental. Eu accidental, dixen. Accidentado. Evidentemente hai que dar gracias á Fundación Carlos Casares, hai que darlle gracias a Gustavo por reunirnos a mí, por estar en medio de dúas persoas importantes para min. Ela non tanto, porque pertence a outro mundo, sin embargo estamos na mesma galaxia, e ela sí, porque pertence ao mesmo planeta. O que dicía María Xosé é fundamental, este tipo de traballos son clave na construcción, na vertebración de calquera cultura, de calquera sociedade, de calquera país. Crear un arquivo audiovisual de quen somos é cada vez máis esencial. Se non o facemos, se non o seguimos a facer, se non profundamos nisto, vamos pagar un prezo moi alto. Entón, eu antes de vir para aquí, escribí un texto moi breve, de verdad. O cal foi un gran exercicio para min. Pero é máis que nada para facerlle unha pequena homenaxe do que eu sentín así, voando os dedos sobre o teléfono. E vou empezar citando, e vou citar evidentemente con inexactitude, que é a única maneira decente de citar. Dicía William Faulkner que é sobre os sentimentos e as contradicións da condición humana sobre o que paga a pena escribir, o que debe ser fonte inesgotable da escrita. Porque daquela, cando se fala de contradicións, non caben panexíricos, certezas, nin obviedades. E iso é o que máis gosto de María Xosé, que escribe como vive, con sólida relatividade, pero como madeira de sándalo que nunca perde
o seu perfume, o seu recendo. A descripción nunca é o que se describe. A miña descripción de María Xosé non é María Xosé. Por iso, se pensas que o mini documental, maravilloso mini documental de María Xosé é ela, entón nunca a coñecerás. Disfruta o documental. María Xosé é quen tes diante. María Xosé é a que ves por primeira vez, a que les por primeira vez. Pensa nela así, e vivirás por diante do teu pensamento. E has vivir no paraíso da incerteza. Única maneira, penso, de gozar da arte. O pensamento é a resposta da memoria que é pasado. Por iso, todo o que eu poida pensar hoxe sobre esta muller serán palabras de lonxe e un salaio de despedida, e eu, home, e máis o meu eu, home, perderase no abismo como Eurídice se ela, María Xosé, se vira e mira para min. Pregunto, pode un amigo e amante intelectual desta muller traer aquí algo que non sexa pensamento premeditado, subxectivo, intensa e espiritualmente interesado? Non. Gracias por convidarme, por agasallarme con este encontro con María Xosé Porteiro, e agora si podedes falar e eu quedo satisfeito porque dixen o que quería dicir. Temos moita historia, hai que darse conta de que eu tiña como 18 anos, era produto da transición política española que en Galicia se materializou dunha maneira moi determinada, e ela era un chisco máis bella que a min, pero suficientemente máis bella que a min como para estar no xornalismo, estar na sociedade civil, e tivo en inglés se di guts, collóns, os ovarios de prestarlle atención a uns rapaces que reventaban a poesía do momento, que se rebelaban contra a institucionalización da literatura do momento. Eu acabei sendo un gran amigo de Carlos Casares, chorei por el cando vin a súa noticia, cando eu vivía en Washington e vin a noticia do seu pasamento, pero eu de pequeno tamén me enfrentei con Carlos Casares e tuvemos a ousadía de rebelarnos dunha maneira tremendamente adolescente, como non podía ser de outra maneira, e María Xosé estaba aí para tomar nota, para facer de notaria da realidade literaria e da actitude literaria na que estaba nacendo Galicia. E que hoxe, bueno, é unha maravilla, sobre todo en literatura escrita por mulleres. Desde logo. Bueno, pois, gracias, Alberto. Carai, é difícil. Bueno, eu quero, antes de nada, agradecer a Fundación Casares de maneira personal, porque isto é un documento super bonito para nós, no emocional e para o recordo para sempre. Sorprende moitísimo o voso traballo, porque cando estivemos un montón de tempo aí falando, e cando volvía de camiño a casa quixen lembrar de que faláramos, de todo o que falamos, lembraba o que está aí. É alucinante, que sensibilidade e que capacidade para facer esa síntese tan interesante. Dar as grazas a Selic tamén e os parabéns, porque despois dun lustro a Selic está aquí cun músculo tremendo. Bueno, estiven nos primeiros tempos da Selic e me parece increíble que isto que parecía unha tolería siga en pé e siga funcionando tan ben e sexa algo tan importante agora mesmo dentro da cultura galega. Daos os agradecementos e os parabéns. O único que aproveito para facer, xa que estou aquí arriba, é para vindicar a interxeneracionalidade entre as mulleres, entre as autoras, entre as artistas, galegas e non galegas, a vindicación dos lazos de sangue e dos lazos familiares como elementos positivos dentro de todo isto, a vindicación das relacións nais e fillas, irmás,
como algo a sublimar e como algo a valorar positivamente. Dicir, que vivimos nunha sociedade na que só se valora o que podes facer por ti mesmo ou por ti mesmo sin a axuda de ninguén ou sin o apoio desa contorna, e moito menos si se supón ou se parte de que esa contorna poda ter un certo privilexio onde ti queres funcionar, cando en realidade ti vas a querer funcionar na contorna na que naces, na que medras, na que mamas, na que aprendes, e valorar e vindicar todo ese relato e toda esa aprendizaxe que ven dado me parece de suma importancia. Tamén no político, tamén no feminismo e, sobre todo, me parece tremendamente urxente e importante que, como moi ben dicía antes Laura, sexamos quen de relatar a nosa historia viva e recente a unhas xeneracións que non a coñecen e aínda están convivindo con ela. Entón, transformar a linguaxe, transformar os códigos e os rexistros nos que contamos a historia é moi importante, porque nesta ola contra a liberdade na que estamos sumidas agora mesmo, é máis urxente que nunca que se coñeza o traballo e todo o que levamos adiantado. Dito que antecede, estou super orgullosa desta muller, escritora, xestora política valiente, pionera e para nada tan maior como para que non poidamos agardar aínda unha prolífica obra que aínda debe estar por vir. Xa sei, xa poñas caras, que xa sabemos que estás traballando, así que isto non é unha homenaxe, nin é un fin de nada. É un momento moi interesante no que aínda podemos vindicar cousas que aínda están a acontecer. E as grazas pola vosa atención. Bueno, se te pode aplaudir tamén a ti? Sí, claro. Hai algo importante no traballo de edición deste vídeo, porque nos meus anos de xornalismo fora deste país, eu sempre lle comunicaba aos reporteiros unha cousa moi importante, é dicir, cando falas con alguén vaiche decir 50.000 palabras, e eu quero que esas 50.000 palabras teñan o mesmo sentido e tanto impacto como as 1.500 que quero que me deas. Este vídeo consigue eso, e eso é tremendamente difícil, por tanto, parabéns. María Xosé é dese tipo de personalidades en Galicia, que é un país extraño, esquizofrénico e inventor de exteriores. Galicia fúndase no mundo. É mentira o que decimos sempre como chiste, e eu son o primeiro, que o centro do mundo é Galicia. En realidade é o revés. O centro de Galicia está no mundo. E podemos verificalo. O que aínda non aprendemos é a crear esas estruturas que nos dean sentido, esa vertebración da que falaba Ortega Gasset noutros tempos para outros países. Pero María Xosé pertence a ese tipo de persoa imprescindible que articula a realidade de Galicia saindo do seu centro. E Galicia necesita cada vez máis personalidades e persoas que saiban sair do seu centro. Tal vez é unha mensaxe para todas as culturas que se sinten demasiado importantes mirándose para dentro. Pásalle moito aos madrileños que pensan que o centro do mundo está ali, e Madrid é unha cidade fermosísima e multicultural que me encanta, pero España non se sabe mirar a si mesma. Da mesma maneira que España non se sabe nin contarse a si mesma, Galicia tampouco sabe entender que o seu centro está no mundo e que temos que crear esas estruturas de legado controladas e ben fixas para que o mundo poda desembarcar en viaxe de volta. María Xosé e máis eu somos produto desa viaxe de ida e volta. E se cadra por eso temos esta emocionalidade tan intensa cada vez que nos vemos. Levábamos sin vernos 40 anos aproximadamente, e un día aparece por Washington e damos un paseo por Washington e descubrimos que Washington era Galicia. E temos unha foto coa bandeira galega, e fixemos unha festa ali, e fomos ao Library of Congress en Washington DC e leemos, e además está grabado, un poema de Rosalía na Library of Congress.
o noso centro está fora. Depende de nós sabelo construir aquí. E vou dicir o último que quero decir. Na súa novela Ta Viva, que eu escribín un limiar maravilloso, porque me o pediu ela. Ela díxome, escríbeme un limiar maravilloso. E eu fixen con toda a arrogancia o limiar máis maravilloso que se pode escribir a unha autora, non só a unha amiga. Eu falo das mulleres do deserto, e o deserto pode ser unha fraga en Galicia, o deserto pode ser Fisterra, e o deserto pode ser un barrio en Vigo. As mulleres do deserto, falo delas nesa introdución á túa novela, dicindo que son esas mulleres que saben que cando camiñan en soidade e chegan diante dunha montaña que non poden sobrepasar porque é un atranco excesivo, no canto de deprimirse e encollerse, simplemente dan a volta e volven regresar. Por qué? Porque cada vez que regresan, collen unha pedra desa montaña. E necesitamos este tipo de mulleres para que esa montaña desapareza, perdendo esas pedras. Entón, gracias por recoller pedras. Que ben fala, non? Bueno, que decir... A ver, sabes que me pasa? Eu estou tan afeita a estar dese lado. Son a que pregunta, normalmente. Eu son xornalista, sempre eu son xornalista, que me dá por escribir desde hai 20 anos, e como xa teño tantos, para mí é como se empezase onte, claro. Pero levaba moitos anos antes, sendo eu a que estaba ali e alguén debaixo dun foco. Polo tanto, a mí me dá un pouco de pudor estar aquí falando de min, francamente, me dá. E ao mesmo tempo entendo que, bueno, que debía de estar contenta, non? E estou, porque todo o que se dixo, o que dixo Llerena, resona moito na miña cabeza, no meu corazón. Eu son moi partidaria da liñaxe, de reconstruirmos as mulleres a nosa liñaxe como mulleres, tanto socialmente como familiarmente. Ser da mesma familia non pode ser un castigo. Ten que ser algo que se pode compartir e leválo con naturalidade. Aquí non estamos facendo lobby. De feito, pensei no moito, non? E quen podería facer este papel para este traballo? Digo, pois ninguén que me coñeza mellor, a miña filla, o meu fillo. Pensei neles, lóxicamente, para isto. E logo me quedou a dúbida, digo, Dios mío, vai quedar isto como moi de mamá e me dá igual. Francamente, estou contenta de telo feito. E me abstraio, non penso que sexa unha cousa nosa, creo que é algo que temos que facer. E logo está o tema que me une tanto a Alberto. É certo que eu, ser unha persoa que tiña poder e non o sabía, o poder de escribir e de decir o que pensaba, cando eles tiñan o poder de escribir e decir o que pensaban, pero eles desde a poesía e eu desde a crónica periodística. E é certo que hai unha crónica de Rompente, cando se presentou en Vigo, facer Pulgarcitos 3, nos anos 70, na que francamente, vaya como vos calei. Cachaches. Como vos cachei. A mí mesma, cando a vexo, me sorprende, ademais unha crónica feita en galego, naqueles anos, cando eu levaba moi pouco tempo en Galicia. Pero isto ven a conto de por que Alberto. Alberto é para min tamén, como vos diría, eu creo moito no valor da mestizaxe. Eu creo moito no valor da maridaxe de culturas, da maridaxe racial, da maridaxe experiencial. Creo que somos seres sociais e canto máis nos conectamos e nos misturamos, mellor é a raza humana, mellor somos como sociedade. Cando Alberto nos fala desde Washington, desde o seu posto de director da versión en castelán de The Washington Post, que se chamou El Tiempo Latino, que gran proxecto, amigo. Ou cando nos enteramos que recibe 3 Grammys facendo... Emmys. Perdona, ya quixéramos. Eu non canto. Serías máis famoso. Tería máis cartos. Pero, desde logo, inteligente eres abonda. Compraría a Fundación Carlos Casares. Para seguir facendo isto, Gustavo? Ou donaría, se tuvese 3 gramos. 3 Emmys. Bueno, un amigo do barrio de Colla, en Vigo, non? Que de repente marcha e fai as Américas, como se decía antiguamente, sin perder un pé na terra, pero coa mirada posta no mundo. E a min iso me interesa, porque eu entendín Galicia
cando a vin desde fora. E entendín Cuba cando a vin desde aquí. Decía aí, non é por presumir, é verdade que teño moita sorte, puiden viaxar moito, e é certo que a cada lugar que fun me sentín máis de onde eu era, que non sei de onde son. Moi ben, pero me dá igual, eu síntome galega. E como me sinto galega, entendo o que son cando me vexo desde fora e cando me comparo coas mulleres de Bosnia que teñen unha paisaxe idéntica a nosa, que van vestidas como a nós, que a construcción das casas é como a nosa, que a paisaxe é como a nosa, pero son bosnias. Perdonade. É dicir, eso que a mí me parece tan propio de aquí está ali, no outro lado da Europa, non? Que quere dicir isto? Falábamos antes, así en plan amigos, que Somos cuartos. falta outra, unha terceira, somos cuartos. Que somos un pouco anfibios, non? A xente, os galegos e as galegas que nos espallamos polo mundo, acabamos sendo seres anfibios porque respiramos en dous ambientes que non teñen por que ser idénticos, pero que son posibles que poden convivir. Eu creo que hai algo na historia de Galicia que temos que sandar, que é o relato dos que marcharon e deixaron aquí unha ferida porque non puideron volver. Falábamoslo antes tamén. Creo que é algo que vamos un pouco en algunha medida cosendo, que na historia mesmo do nacionalismo galego, do sentimento de patria, de como se contan determinados momentos da nosa cultura, hai como aínda unha dor, como un rencor, porque os que marcharon teóricamente puderon ter outras alternativas e quen quedaron non. Creo que todo iso debemos de velo con visión cósmica, cosmopolita, porque temos a Sonia Villapol, investigando como neurocientífica en Texas. En Houston, efectivamente. Pero non é porque é unha figura que fai algo extraordinario. A nosa historia, ten millóns de seres humanos que estiveron facendo algo en algún lugar do mundo para axudar a que este país seguise existindo. E ademais foron capaces de facer entender que a palabra galego é o xentilicio máis coñecido no mundo entero, desde América do Norte hasta a Antártida. Galego se sabe o que é, inda que non se saiba moi ben o que é, pero se coñece. Bueno, para que sirve iso? Para nada, máis alá de que no mundo das relacións públicas no que vivimos e da comunicación é un valor. E a min me gusta, e me gusta decirlle ao meu amigo, que logo nos falará, que veñen desde Colombia, que Cervantes era galego. Bueno, pois non iba a ser galego Cervantes, se apellida Cervantes, perdone, como non, Cervantes e Saavedra, dá igual. É polo que significa, polo símbolo, non pola verdade, dame igual. E nese sentido, este documental a mí me axuda a exteriorizar estas cousas, me axuda a verme dentro como dun mosaico, e eu son unha pequena tesala no medio de xente a que eu admiro tanto, pois, perdón pola referencia, mestre, pero como Neira Vilas, por decir alguén que ten moito que ver con Cuba, non? O texto que lín ao principio é a traducción ao galego que fai Neira Vilas de La Edad de Oro, de José Martí. A mí me parecía que era unha simbiose bonita, porque Martí foi o gran pensador da idea de unha América que nunca chegou a ser, de unha América unida, unha América Latina unida, e para min é unha referencia. E penso nel como penso en Rosalía, non? Que é outra poeta da mesma época, que cando estudias literatura e te din que son os grandes poetas do romantismo en España, e ambos son poetas do povo, que utilizan a mesma métrica, o mesmo tipo de poema, que son cantados e que levan a nosa historia, como foi Guillén, como foi García Lorca. É dicir, todo iso a mí simplemente me axuda a sentirme ben no mundo. Non sei se os demais vos sirve de algo, pero me apetece e podo compartilo xa que me dan este momento de privilexio. Despois vamos ter unha inversión novamente en América Latina, e eu quero agradecer á Fundación unha vez máis. Está claro que estou contenta, Gustavo? Porque estou agradecendo, pero digo de corazón, porque só entenderemos de verdad quen somos cando teñamos a posibilidade de coñecer mellor o que está pasando alá. Unha cousa que lle comentaba antes tamén a Llerena e a Avendaño é que as décimas, que son un medio de comunicación, de diversificación tan característica, aquí chamámoslle regueifas. É o mesmo, eu te digo, ti me dis, e facemos verso, e con ese verso construímos un gran poema, pois non sei como poden estar conectadas, pero que están é seguro que temos a ver co pobo
ao mellor pois que ten unha orixe no continente africano, que temos a ver coa xente que se desenvolveu en Colombia, que teñen a ver a xente que fai regueifa no Courel, algo hai. Porque a idea, a pulsión e o resultado é o mesmo. Así que viva a comunión cultural, somos mundiais, temos o corazón multiplicado por 1000 e somos tan galegas como nos deixan e podemos ser. E adiante. Hai moito traballo por facer. Moitas gracias. Moitas gracias.